igual maneira que naquel 1972 en Ferrol, os traballadores e traballadoras se mobilizaron e loitaron en defensa dun convenio propio para Bazán, hoxe seguimos loitando polo dereito a negociar na Galiza os nosos convenios. Por iso, o lema escollido para conmemorar este 50 aniversario non é outro que somos clase, somos nación, a loita continua. A sociedade galega precisa de servizos de atención ás persoas dependentes que a día de hoxe seguen facéndose nos fogares maioritariamente, entre outros motivos, pola carencia de centros públicos para satisfacer a demanda e porque os privados non teñen acceso ás pensións medias e baixas, que son, como sabemos, a inmensa maioría. De aí que desde a CIGA promovésemos unha iniciativa popular para demandar a creación dunha rede pública galega de servizo de atención ás persoas. Porque, cando falamos de socializar os coidados, falamos de asumir que este é un compromiso colectivo, unha responsabilidade na que a sociedade debe participar solidariamente. Desde as diferentes campañas que levamos adiante pola dignificación dos traballos de coidados, sinalamos as administracións como culpáveis da precariedade laboral de milleiros de traballadoras. Acusamos a todo o sistema que, baixo o eufemismo do benestar, violenta a milleiros de mulleres do país, que converte a miseria de moitas en cartos para uns poucos, espallando a frustración das persoas ás que van dirixidos os servizos, escravizando as mulleres que neles traballan. Un sistema que desmantela os servizos públicos que garanten empregos de calidade para converter en negocio o benestar e a saúde das persoas dependentes. Este premio é de 14 mulleres que loitamos ata conseguir que Enforcareis se fixese xusticia co Servicio de Axuda ao Fogar e volver a recuperalo. Que somos representativas de todos aqueles colectivos esenciais que, se non fora por eles, non só nos momentos de pandemia, senón en calquera eido desta sociedade, non iríamos pa diante. Adicamos este premio a todos os compañeiros que aportaron o seu graíño de area, a xente da rúa que tamén nos apoiou e, sobre todo, os pacientes que xa non están con nós porque o COVID os deixou de lado. Foi un conflicto longo durante 3 anos contra uns delincuentes piratas que eran nas más de quen estaba todo o sector da ambulancia e sigue estando. Fomos durante 3 anos o azote tamén da Xunta de Feijó. Unha loita que non foi só dos delegados e delegadas de Alcoa de Auxiliares, senón de toda unha comarca que dende o principio se volcou no apoio aos nosos postos de traballo. En especial, tamén queríamos dar o agradecemento ao noso secretario xeral, a Paulo. Foi unha folga moi bonita, xa que foi de carácter solidario, onde a práctica totalidade dos traballadores e traballadoras de producción secundaron a folga, incluído eventuales e traballadores de ITT. E cando nos parecía que as múltiples consecuencias da pandemia serían os únicos que marcarían o día a día e os novos tempos, ben é verdade que estamos a vivir feitos de gran trascendencia. Nos non imos tragar con rodas de muiño sobre os que son bons e sobre os que son malos nesta guerra, como tampouco imos permitir que sirva de pretexto para facer apoloxía do militarismo, do belicismo e da OTAN, o que se fagan envíos de armas, e denunciamos que se queira aproveitar toda esta guerra para recortar dereitos ou para xustificar políticas económicas que manteñen os altos prezos da electricidade, dos combustibles ou de bens básicos. Toda esta situación ten lugar, ademais, nun contexto onde estamos nos primeiros meses de aplicación dunha reforma laboral, dunha reforma das pensións e de outras reformas que se están a producir e que impactan e que afectan a clase da traballadora e que teñen lugar, como dicíamos, nun momento onde a carestía de vida chega a cifras históricas. E para nós sigue sendo inaceptable, para nós sigue sendo imperdonável que, habendo maioría parlamentaria e un manifesto clamor popular e obreiro, se aposte por enterrar os dereitos e se faga utilizando o diálogo social, non se deroguen estas leis injustas e non se aproben leis que acaben coa precariedade, coa pobreza laboral, que se fagan políticas que pare a inflación e que realmente garantan empregos, salarios e pensións dignas.
A solución non pode ser máis neoliberalismo, máis medidas propias da dereita para satisfacer as duras exixencias impostas pola Unión Europea para acceder aos fondos europeos que están a servir para salvar as grandes empresas e precisamente en afondar máis na pobreza ao conxunto das maiorías sociais. A galopante emigración, destrución de emprego e os cambios que se están a dar no mundo do traballo a través dos chamados procesos de descarbonización e digitalización que están a traer grande destrución de emprego e gran precariedade laboral. E este, tamén non empezamos a dicir de forma clara, este resultado, esta realidade que temos en Galiza é parte do desastoso cuadro que deixan os anos de goberno de Feixóo, por moito que se nos quere distorsionar a realidade na escena ofensiva mediática que se está a facer na súa despedida como presidente da Xunta, que nos veñen a dicir como que Galiza queda como un pincel. Pero tamén necesitamos confrontar duramente na negociación colectiva para impedir que nos roben o dereito a negociar os nosos convenios en Galiza, para que poidamos decidir nós de forma directa, de forma democrática, sobre as nosas condicións de traballo, sobre as nosas condicións laborais, e non o fagan desde Madrid as cúpulas sindicais de UGT e Comisión. Sen confrontación co poder económico e político, non temos dereitos, nin avanzaremos na saída galega xusta a crise para facer real un dereito tan básico como poder vivir e traballar dignamente na nosa terra. Obrigada pola vosa asistencia, parabéns polas vosas loitas, ánimo e adiante, viva 8 de marzo, viva o 10 de marzo, viva a clase obreira galega.